Más de uno Lugo. Mónica Santos, Onda Cero. La muralla de Lugo celebra mañana 21 años. ¿Cómo pasa el tiempo ya? 21 años como patrimonio de la humanidad. Y por ese motivo se han organizado diversos actos. La Xunta iluminará las puertas de San Fernando y Bispo Aguirre y convoca además visitas con el guía turístico Guido Álvarez, que nos acompaña a esta hora. Guido, ¿qué tal? Muy buenas. Bo día, Mónica. Moi contento de falar con vos, como sempre, moi emocionado polos paseos de mañá que son históricos, non? Pois sí, a verdade é que sí, como decíamos, bueno, pois parte da programación da Xunta de Galicia con motivo deste aniversario. Dous roteiros en concreto, verdade? Dos roteiros que partirán das escaleiras do Adarve na Praza do Ferrol ás 12 e ás 6 da tarde. Contanos, Guido, como van a ser esas visitas? Pois a idea é, como é un día de semana, seguramente haberá xente que pola mañá non poida vir, pois a idea é facer dous paseos en horarios distintos, un ás 12 e outro ás 6. En xeral van ser parecidos os paseos, pero bueno, quen me coñece sabe que eu nunca fago nada exactamente igual e que trato de variar un pouco en función da xente que asista, ¿no? Porque igual un paseo ven moita xente, outro menos. Entón, xogaremos un pouco con eses factores, pero en todo caso a idea é, por un lado, facer unha conmemoración emotiva, no, do acto que é cumplir 21 anos como Patrimonio da Humanidade, recordar como foi todo ese proceso, que eu, para min é moi especial porque o vivín como un neno de 12, 13 anos e reivindicaba xunto cos seus amigos esa declaración da muralla, no? Colgando libros co proxecto Cúmulum de Luz da Riva, aquela comida, o Comilonum, e bueno, lembrando tamén anecdotario, tanto antigo como recente, de cuestións relacionadas coa muralla, a súa historia, lendas e tantas cousas que creo que vale a pena compartir como guía tanto cos viaxeiros como cos lucenses, ¿no? Mañá é un día de celebración no que a idea é compartir moitas emocións. Claro, moita xente estará pensando, Guido, bueno, pero es que levo anos e anos vivindo en Lugo, xa coñezo a muralla, que me poden contar, que podo descubrir en esas visitas? A ver. Claro, eu nese sentido sempre digo o mesmo, no? Eu son guía turístico profesional, adícome a isto, é certo que non son historiador, pero estou nunha profesión moi centrada no patrimonio e na divulgación, e eu aprendo a diario sobre o patrimonio lucense, sobre todo, bueno, elementos como a muralla que acumulan tantísimos séculos de historia, pois nunca nos cansamos de aprender cousas sobre ela, ¿no? Tanto a través das historias da propia xente, que isto é algo sempre moi fermoso, ¿no? Todo o que se vive alrededor da muralla, os sentimentos que hai, non podemos esquecer que algunha vez se mencionou como un dos monumentos máis sociais do mundo, ¿no? Porque ten moita vida a muralla, facemos moita vida os lucenses, por suposto os turistas, a nivel histórico tamén moitísimo. De feito, xa estamos vendo que incluso no momento actual estánse facendo investigacións entre a Porta de Santiago e a Porta de Bispo Aguirre. Nos anos pasados fixéronse moitas investigacións en moitos lugares do Adarve, do perímetro en xeral da muralla. A Mosqueira, co proceso de penalización, pois tamén nos deixou novidades. Isto é infinito, ¿no? Realmente, cando rematamos de aprender na vida sobre a historia e sobre o patrimonio? Creo que nunca. Bueno, falarase, polo tanto, de aspectos históricos, de anécdotas, de lendas, de determinadas singularidades, verdade, que ten este monumento, que ten a muralla. Non sei se algunha anécdota nos pode xa comentar, Guido, ou tamén, bueno, pois, decirnos así un pouquiño cales son as impresións, non, da xente que por primeira vez visita a muralla. Sí, bueno, nese senso falo sempre de algunhas anécdotas así moi persoais, ¿no? Bueno, meu pai, fillo de galegos, de Baleira de Ribadeo, el veu aquí por primeira vez no ano 80, sendo xa adulto consolidado, por dicirlo así, ¿no? El, claro, vir a terra dos seus pais foi moi emotivo, ademais, a el que lle gusta a historia, cando chegou a Lugo e atopou a muralla e tantos elementos nos que se sinte a historia, para él era moi emocionante. Entón, el, por exemplo,
cando chegou a Lugo, nos primeiros días e semanas, non deixaba de tocar as pedras para sentir ese peso da historia, no? Un amigo argentino que chegou a Lugo hai 3 anos, tamén ten un rollo así medio psicolóxico con muralla, no? Que el vai aí co mate a Mosqueira, as ventás da Mosqueira, e séntase ali a tomar mate e a conversar con muralla, di el, non? E logo, bueno, infinitas anécdotas, bueno, xente que me ten dito que para eles é o monumento, como dicilo, o seu monumento favorito no mundo, e que esas veces en Lugo creo que non somos conscientes do, como dicilo, da dimensión que ten a muralla non a nivel lucense, sino a nivel mundial. É un patrimonio moi singular e único, por suposto, no mundo, no? A única muralla romana que se conserva completa é a muralla máis antiga do mundo que se conserva completa, dende no? logo que sí. É algo fascinante. Pois mañá, para celebrar, para conmemorar ese 21 aniversario da muralla como Patrimonio da Humanidade, 2 roteiros que partirán das escaleras do Darbe na Praza do Ferrol ás 12 e ás 6 da tarde, con Guido como guía turístico, e ademais as portas de San Fernando e Bispo Aguirre, que lucirán bañadas de luz cunha imaxe superposta en referencia a este aniversario. Permanecerá esa iluminación encendida entre as 6 da tarde e as 12 da noite. Pois, Guido, moitísimas gracias por compartir estes minutos con nós aquí no programa en Máis de Uno Lugo. Moitas grazas, e eso, animar moito a xente, porque creo que vai ser un día memorable, no que non sei canta xente vai vir, pero creo que bastante. Vai ser algo para recordar. Así que moitas gracias por esta oportunidade de compartilo en Onda Cero, e como sempre unha aperta grande para todos.